Agustín Reguera xa é o novo delegado territorial da Xunta en Pontevedra. Quen fora alcalde de Soutomaior durante 28 anos tomou posesión do cargo nun acto celebrado no edificio administrativo de Campolongo en Pontevedra. Fixo ante o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e numerosos alcaldes dos 47 concellos que conforman esta delegación territorial. Que tal, saúdos? Ademais, hoxe nas novas, a carta á veciñanza de Cambados da candidata do PP 3 días despois do pleno de investidura. Leva por título como José Ramón Abal chegou a un pacto co PP o xoves e desapareceu o venres. Sabela Fole asegura que na noite do xoves foi o propio candidato de Cambados Pode quen falou con ela para solicitarlle unha reunión pola posibilidade de asinar un acordo. Di que nunca se chegou a producir porque Abal non respondeu nin ás súas chamadas nin mensaxes. Segundo día de folga do metal con manifestacións e piquetes en Vilagarcía e Pontevedra. Os sindicatos denuncian a actitude da patronal e advirten que están provocando que as folgas e movilizacións vayan a máis. As súas peticións son as mesmas: aumento salarial e melloras nas condicións laborais. Portos de Galicia está disposto a desprenderse daquelas zonas portuarias de uso público que xa non se empregan para tarefas portuarias propiamente ditas. Tratábase dunha bella demanda de moitos concellos costeiros. O acordo foi posible grazas á mediación da Federación Galega de Municipios e Provincias. Entre os concellos beneficiados por esta modificación de usos atópase o de Ribeira, Porto do Son ou Rianxo. O sorteo da Bonoloto deixa máis dun millón de euros en Porto do Son. O único acertante da combinación gañadora selou o seu boleto na administración de lotaría número 1, a de Nito. Non é a primeira vez que esta administración reparte sorte entre os veciños. O seu propietario lembra a longa lista de premios, entre os que destacan un segundo e un terceiro no sorteo de Nadal. E Barro viviu por todo alto a 44ª edición da súa Festa do Viño. O Pazo da Crega foi o escenario principal dun evento que atreu ata a localidade a dúcias de amantes dos viños de Rías Baixas. O albariño Pionero Macherato fíxose co primeiro premio do certame deste 2023. E hoxe no tempo da entrevista, Luís Arosa, o novo alcalde da Illa de Arousa. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Agustín Reguera xa é o novo delegado territorial da Xunta en Pontevedra. Quen fora alcalde de Soutomaior durante 28 anos tomou posesión do cargo nun acto celebrado no edificio administrativo de Campolongo. Fixo ante o presidente galego Alfonso Rueda e numerosos alcaldes dos 47 concellos que conforman esta delegación territorial. Chego, de verdade, a esta responsabilidade con moito entusiasmo, con un pouco de experiencia e coa máxima humildade para entender e tentar axudar aos 47 concellos da nosa área territorial, aos alcaldes, alcaldesas e as corporacións dos 47 concellos da nosa área territorial, e tamén aos 500.000 cidadáns que residen nela, co compromiso de traballar incansablemente para poder cumprir coas expectativas depositadas en min, actuando sempre co deber dun servidor público. E dende agora, aquí me tendes. O mesmo Agustín de sempre, a vosa absoluta disposición. Todos os que estades aquí, a inmensa maioría o coñecedes ben despois de tanto tempo, compañeiros, alcaldes, alcaldesas, tamén de todas as cores políticas, e sabedes que é unha persoa dialogante, unha persoa conciliadora e que é unha persoa con coñecemento e con rigor, e que vai intentar facer as cousas ben, e que vai intentar atender a todo o mundo, ni máis ni menos que o que lle pedimos e o que eu, sinceramente, espero dele. O acto desta mañá foi tamén de despedida de Luís López, cesado recentemente do cargo para asumir un novo posto como presidente da Deputación de Pontevedra. Durante os 28 meses que durou a súa traxectoria como delegado, participou en máis de 1.300 actos públicos. Hoxe alabou a figura de Reguera pola súa bondade, proximidade, comprensión e excelente trato directo, dixo. No acto tamén estivo presente o vicepresidente primeiro da Xunta e conselleiro de Presidencia, Diego Calvo.
3 días despois da súa celebración, o pleno de investidura de Cambados continúa dando de que falar. Hoxe foi a candidata do Partido Popular quen deu a súa versión do acontecido a semana pasada no marco das negociacións para formar goberno. Sabela Fole asegura que na noite dos xoves foi o propio candidato de Cambados Pode, José Ramón Abal, quen falou con ela para solicitarlle unha reunión pola posibilidade de asinar un acordo. Segundo Fole, recolle nunha carta aberta á veciñanza cambadesa, Abal pediulle dar unha rolda de prensa o venres ao mediodía e asinar un pacto de goberno antes para selar o seu apoio na sesión de investidura do sábado. A concelleira popular continúa relatando como o venres a primeira hora mantén un encontro breve con Abal para pechar este acordo en base ao pacto de goberno do cuadripartito do ano 2015. Aínda que se terían emprazado a unha conversa posterior, Fole asegura que nunca se chegou a producir e que, a pesar de que intentou contactar con José Ramón Abal, este non respondeu ás súas chamadas nin mensaxes. A seguinte vez que se viron, asegura a Popular, foi xa no pleno no que o líder de Pode apoiou a investidura do socialista Samuel Lago. Na súa carta, Sabela Fole conclúe que José Ramón Abal nunca tivo intención de asinar un pacto co Partido Popular. Acusou ademais de xogar coa ciudadanía, co PP e incluso cos que serán os seus compañeiros de goberno. Entre tanto, en Pontevedra vaise celebrar o vindeiro luns día 26 o primeiro pleno da nova corporación, unha sesión que terá dos obxectivos. Dunha banda, celebrar o sorteo das mesas electorais para os comicios xerais e da outra, aprobar a nova organización. Hoxe, os voceiros dos 3 grupos políticos aprobaron 11 dedicacións exclusivas. A nova Corporación Pontevedresa repartirá 12 dedicacións exclusivas entre os seus concelleiros. A proposta foi aprobada hoxe por unanimidade por BNG, PP e PSDG. Obviamente, o actual equipo de goberno terá todos os membros, menos os que non... o alcalde máis 6, porque tanto Mosquera como Raimundo están jubilados e, por lo tanto, cobrarían por asistencia. O Partido Popular teña 3 dedicacións exclusivas e 2 persoas de confianza, e no caso do Partido Socialista 2 dedicacións exclusivas e as 2 persoas de confianza que tiña hasta agora. Este reparto podería mudarse e froitificarán as negociacións entre BNG e PSDG para formar goberno. Ademais, crearase unha praza técnica para xestionar os fondos europeos. Ahora mismo hai un volumen de traballo na xestión dos fondos europeos de Next Generation, os EDUSI, os que sea, que nos necesitamos unha persona que leve esa tramitación. Os plenos manteránse os penúltimos luns de cada mes ás 11 da mañá. As comisións informativas mudarán a composición e pasarán a estar formadas por 4 representantes do PP, 3 do BNG e 2 do PSOE. En canto ás achegas económicas, seguirán a ser de 2.700 euros por grupo, contía que hai que sumar 300 euros por concelleiro. As asistencias a plenos serán retribuídas con 300 euros. Nas xuntas de goberno, o presidente recibirá 300, mentres que o resto 200 euros. Nas comisións informativas serán 200 para quen ocupe a presidencia e 180 para o resto de integrantes. Os concelleiros que teñan dedicación exclusiva non cobrarán estas dietas. Todos os membros que teñan dedicación exclusiva, parcial ou total, non cobran asistencia nin a pleno, nin a comisión, nin a xunta de goberno, vale? Eso foi así sempre, e obviamente as dedicacións exclusivas se poden partir en 2 medias dedicacións, que xa o fixemos tamén históricamente, non? O pleno de organización celebrarase o vindeiro luns 26 de xuño ás 12 do mediodía, unha sesión que se aproveitará tamén para celebrar o sorteo para as mesas electorais dos comicios do 23 de xullo. En clave electoral, con vistas ao 23 de xullo, a nacionalista Rosana Pérez concorrerá ás eleccións xerais como número 2 pola provincia da Coruña, no BNG. De ser elixida, a comarca do Barbanza terá representación no Congreso da man dunha deputada que, lembran dende o Bloque, xa conta con experiencia, posto que Pérez xa ocupou un escano na Cámara Baixa hai 2 legislaturas. Na actualidade é deputada no Parlamento de Galicia e integrou a candidatura do BNG da Pobra nas pasadas eleccións municipais como número 2.
Segunda xornada de folga no metal con manifestacións e piquetes en Vilagarcía e Pontevedra. Os sindicatos denuncian a actitude da patronal e advirten que están provocando que as folgas e as movilizacións vayan a máis. As súas peticións son as mesmas: aumento salarial e mellores condicións laborais. Centos de traballadores do metal volveron saír ás rúas en Vilagarcía e Pontevedra, ademais de outros puntos da provincia, para secundar o segundo día de folga do sector. Os sindicatos cualifican como un éxito o apoio á convocatoria. Ben, esta segunda xornada foi un éxito como a anterior, estivemos en todos os polígonos pechando, e está claro que é unha demostración de forza de cara ás próximas movilizacións que están plantexadas para este xoves e para o día 28, se a patronal non retoma esta situación. Prácticamente o sector do metal de Pontevedra podemos asegurar que o 100% está paralizado, igual que na primeira xornada. Dende a CIGA valoramos moi positivamente a contestación que están dando os traballadores a este conflito. O sector estivo paralizado case na súa totalidade, pero aínda así os manifestantes realizaron piquetes nas fábricas. Ben, a verdade que a actividade é pouca, os traballadores que están dentro das empresas, obligados polos propios empresarios, coaccionados polos propios empresarios, entenden perfectamente no momento que se lle explica, entenden perfectamente cal é a situación, e así mismo salen, e moitos deles incluso se unen a nos propios piquetes, algo que é de agradecer, evidentemente, estamos loitando polos seus dereitos. Dende os sindicatos denuncian que a patronal non se está tomando en serio as negociacións e que as súas propostas son moi baixas. Culpan os empresarios da situación que atravesa o sector e de botar gasolina ao lume. Estános absolutamente Enrique Mallón e Asime tomando o pelo, algo que non vamos a permitir. A demostración de forza a temos hoxe aquí, igual que en Pontevedra, como pasou en Ence, e igual que en Vigo, na feria de Mindtech, que nin sequera tuvo a pouca vergonza de intentar salvar a súa feria. É responsable de todo o que está pasando. As peticións do sector son as mesmas: aumento de salarios e mellora das condicións laborais. Non, como vai haber un avance se está pedindo un 444 con unha cláusula de revisión salarial, el está dando un 233, incluso por debaixo do ANC, que a propia patronal firma cos sindicatos en Madrid, e aquí está tomando pelo. Que é para a foto? Simplemente o ANC é para unha foto. Non, a patronal ten que ser consciente do que está facendo. E despois, todo o que pase son absolutamente responsables. Non pode precarizar todavía máis os traballadores. O sector ten convocado unha nova folga para o día 22. Advirten que se a patronal non se toma as negociacións en serio, as súas mobilizacións irán a máis. En Pontevedra esta segunda xornada de folga do metal notouse especialmente na fábrica de Ence. Ás portas da factoría de Lourizán instalouse un piquete que intentou impedir a entrada do persoal das empresas subcontratadas pola pasteira para realizar as tarefas de mantemento. Os sindicatos denuncian que Ence vulnerou o dereito á folga ao traer para este labor persoal de fora da provincia de Pontevedra. A primeira hora da mañá producíronse momentos de certa tensión entre os manifestantes e a policía presente na zona. Así as cousas, a xornada transcorreu de xeito pacífico. Tamén os sindicatos convocantes da folga decidiron celebrar ás portas da fábrica de Lourizán a concentración que inicialmente estaba prevista para a Praza da Peregrina. Vamos a ver, a protesta empezamos a 6 da mañán no Asteleiro de Nodosa. O que fixemos foi facer unha serie de visitas polos diferentes talleres e xa nos concentramos aquí, non? Porque aquí a entrada é a partir das 7 da mañán, non? Aquí nas portas de Ence. A maioría das empresas do sector do metal de Pontevedra solían facer o mantemento nas paradas de Ence, non? O que está facendo Ence é contratar a empresas estranxeiras, co cual nos entendemos que aquí hai unha clara vulneración ao dereito á folga, non? Entón estamos intentando que as propias empresas da comarca de Pontevedra, os propios traballadores, convencelos de que hai que secundar a folga para mellorar o convenio e, por outro lado, intentar que non se vulnere o dereito á folga. E axentes da Policía Nacional concentráronse esta mañá ás portas da Comisaría Provincial de Pontevedra. O corpo reclama máis protección e denuncia o incremento de agresións que están a sufrir nos últimos tempos mentres desenvolven o seu traballo. A concentración celebrouse unha semana despois de que un mozo entrara nas dependencias pontevedresas e ferira un axente cunha arma branca. Máis protección para os axentes da Policía Nacional no desempeño do seu traballo. Esta é a reclamación pola que hoxe se concentrou unha vintena de policías ás portas da Comisaría Provincial de Pontevedra. Estamos salindo como mínimo unha agresión por semana, cando non 2 ou 3. 35 mes. Isto é unha barbaridade. A Administración non nos está cubrindo, non nos está axudando, non está facendo o que ten que facer. A lei ten que cambiar. Non pode ser
como he sido un testigo, que salas dun juicio, lle metan ao agresor 50 euros e lle diga ao seu abogado que se chega a saber por 100 euros, lle dá 2 hostias e queda a gusto. Non pode ser que salgas agredido con agresións graves e o individuo quede en libertad. Hai unha semana que a comisaría foi o escenario dunha destas agresións. Un mozo de 26 anos entraba cun arma branca nas dependencias e feriu a un dos axentes. Observando con preocupación como se incrementan de forma exponencial os detidos por os delitos de atentado, resistencia e desobediencia. No ano 2019 de pouco máis de 100 detidos en todas as comisarías ámbito de Policía Nacional na provincia de Pontevedra e en 2022 superamos os 200. Necesitamos que nos respalden para poder facer o noso traballo, necesitamos que se protexa a figura da autoridade. Os sindicatos lamentan que non só se trata de falta de protección legal, a escaseza de medios tamén pon en perigo os axentes mentres exercen o seu labor. Non pode ser que as Taser estén nunha caixa e cando a saquen seguramente se asistirá a pistola desintegradora ou algo así e irán directamente ao museo porque non se ha dado a formación nin o curso necesario. Que o motivo de non distribuir as Taser, os dispositivos electrónicos de control, é que é preciso para habilitar a cada funcionario que ten que facer uso do mesmo dese dispositivo, habilitar ou necesitan facer 2 disparos e cada cartucho dese disparo ten un custo de 60 euros. A vida de calquer cidadán, a vida de calquer policía vale moito máis que calquer excusa que queiran pornos ou darnos. No caso de Pontevedra, os representantes sindicais recordaron 2 vellas demandas: melloras nas instalacións da comisaría e a creación dunha unidade de prevención e reacción para a cidade pontevedresa e a súa área metropolitana. Cambiamos de asunto, seguimos con máis actualidade. Portos de Galicia está disposto a desprenderse daquelas zonas portuarias de uso público que xa non se empregan para tarefas portuarias propiamente ditas. Tratábase dunha bella demanda de moitos concellos costeiros. O acordo foi posible grazas á mediación da Federación Galega de Municipios e Provincias. Entre os concellos beneficiados por esta modificación de uso atópanse o de Ribeira, Porto do Son e Rianxo. Satisfacción no seo do Executivo ribeirense pola decisión de Portos de Galicia de desafectar varios espazos portuarios para poñelos a disposición do Estado, que os revertiría posteriormente ao Concello. Segundo explicou o alcalde en funcións, Manuel Ruiz, trátase dunha demanda histórica que agora por fin será unha realidade. Un proceso que xa ven de tempo, onde se había iniciado ese proceso de estudio de desafectación de determinados portos, entre os que Ribeira non só participou, sino que presentou as súas alegacións, e xa fai unhas datas se nos comunicou que estaba moi cerca de tomar esta decisión. A decisión, lógicamente, é que eses terrenos teñen que volver, digamos, ao Estado para que o Estado llo revirta aos concellos, non? Xa hai un compromiso de os concellos de requerir eses terreos e, polo tanto, son todos aqueles que dentro xa do plan de portos, que eu creo que era un elemento indispensable para poder aprobar, pois xa viñan como terrenos que non necesariamente tiñan interés portuario, non? Así que espero que o procedimento sea rápido e o procedimento faga que retornemos a ter a titularidade deses terrenos, non? En Ribeira a medida afectaría principalmente as zonas do Malecón e as Carolinas, 2 espazos que xa están plenamente integrados na contorna urbana, nos que os propios servizos municipais se encargan da súa limpeza e mantemento. Avenida Malecón, Carolinas e outros espacios, sí. O entorno de onde estaba a estación de autobuses, un principio do que é o Paseo do Touro, é dicir, todos aqueles terrenos que no propio plan de usos do porto pois non viñan como de necesidades portuarias, non? E despois nos quedará, lóxicamente, supoño, por arreglar temas como do mercado e outros, pero basicamente eu creo que estaría solucionado o máis importante do que foron sempre as aspiracións deste concello, non? A Bonoloto deixa máis d'1 millón de euros no Concello de Porto do Son. Ampliamos despois da publicidade.
Continuamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés revisará os protocolos de atención aos menores de idade. Cando menos, ese é o compromiso que o xerente José Flores trasladou a representantes da plataforma Loita. Nun encontro de case 2 horas, as voceiras do colectivo trasladaron as súas reclamacións aos responsables da área. Demandan que se cumpran os dereitos dos menores e das mulleres embarazadas. A plataforma Loita gañou onte unha pequena batalla. As súas representantes foron recibidas pola xerencia da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Un gran paso para un colectivo que loita polos dereitos sanitarios dos menores e das mulleres embarazadas. Tocamos sobre todo 3 temas que eran para nós os máis urxentes de tratar, que era o acompañamento de menores, o tema das listas de espera en atención temprana, o tema da sustitución de profesionais de atención temprana, que ás veces pois nos estaban facendo, había algúns nenos e nenas que se quedaban sin as terapias, e o tema de partos no hospital, aquí no Hospital Provincial de Pontevedra. Tamara Campos foi impulsora e quen deu forma a este movemento. Recoñece que na reunión se viviron momentos de tensión, pero que tamén foi posible o diálogo. Despois de case 2 horas de encontro, marcharon co compromiso verbal de que se revisaran os protocolos. Parecía que estaban de acordo en intentar cumplir o que nos pedíamos, pero claro, unha cousa é o que se di e outra cousa é o que se fai. Nós agora vamos a esperar e darlles un tempo para que se organicen e intenten pois mellorar as cousas, que é o que queremos solamente, mellorar as cousas e axudar as persoas. Agora a xerencia reunirase cos diferentes servizos implicados na atención sanitaria dos menores e das mulleres embarazadas. Dende Loita insisten en que as súas reclamacións non son do outro planeta, só piden un trato humano. Que en teoría vanse reunir pediatría, obstetricia, xinecoloxía, atención temprana e tamén anestesia para traballar un pouco en este tema dos acompañamentos a menores, do respeto dos partos humanizados para as nais, un pouco pois o que nos pedíamos, sobre todo desde o principio. En tan só 15 días de existencia xa son máis de 700 as persoas que apoian as reclamacións de Loita, un crecemento exponencial que dende o colectivo interpretan como unha proba da existencia dun problema real na atención sanitaria. A sociedade está farta, estamos fartos de que se pisen os nosos dereitos, e non pode ser. E aparte, con algo tan vulnerable como son os nenos e nenas, eso, pois non teñen voz, nós temos que falar por eles. O tema dos partos tamén é moi importante, porque aí as mulleres pois temos medo a que pase algo mal, e ás veces pois fan cousas que non hai por onde collelas. Eso non pode ser, eso ten que cambiar, pero xa. Dende a xerencia da área sanitaria explican que analizarán as demandas expostas pola plataforma e comprométense a potenciar a humanización na atención aos menores e no momento do parto. Dende o colectivo darán un tempo prudencial para que se produzan avances, pero tamén avisan, se non hai cambios reais, volverán loitar para que se respecten os seus dereitos. Alumnado do Instituto Valle Inclán de Pontevedra trasladarase no mes de outubro a aulas móviles para continuar coas clases mentres estean en marcha as obras de rehabilitación do centro. Así lle lo trasladou a Consellería de Educación, o equipo directivo e as AMPAs do Instituto Pontevedrés no marco da presentación do plan de traballo para a obra de rehabilitación integral. Este mesmo mes, co remate das clases, comezará a primeira das 5 fases previstas. Ata setembro, a actuación centrarase na renovación dos aseos, aínda que o novo curso comezará con todo o alumnado no centro con horarios só de mañá para que non coincidan os traballos máis ruidosos coa xornada lectiva. En outubro será necesario que os 10 grupos de bacharelato se trasladen a estas aulas móviles. Segundo explican dende a Xunta, estes habitáculos están dotados de todos os servizos necesarios. Instalaránse na Rúa Montero Ríos. Pola súa banda, os 16 grupos da ESO manteránse no edificio do Instituto. Dende o Concello de Pontevedra ofreceron toda a súa colaboración á Xunta. Todas as facilidades, ¿no? O sea, desde o goberno municipal se vai a dar, e así se lle transmiteu aos responsables da Consellería, todas as facilidades para mellorar, obviamente, as condicións do Instituto, que é necesario facer unha obra, que é importante, ademais. Neste momento están os técnicos municipais e os técnicos da Consellería resolvendo os problemas que poida plantexar a ubicación desas aulas
en donde eles teñen decidido, que foi Montero Ríos, non? E o autobús da xeración D recala estes días en Rianxo para axudar a cidadanía na mellora das súas competencias digitais. Trátase dun proxecto impulsado polo Ministerio de Ciencia e Tecnoloxía que se está a desenvolver en varias localidades de toda España. Facilitar o acceso ás novas tecnoloxías e rachar coa fenda digital. Este é o obxectivo do proxecto Xeración D, que estes días desprega a súa frota de unidades móviles pola provincia da Coruña. Unha delas recalou en Rianxo, onde moitos veciños teñen ocasión de mellorar as súas competencias digitais a través de talleres e actividades. E esta é unha iniciativa para chegar as tecnoloxías ás persoas, sobre todo máis maiores. Entonces nos ofrecemos cursos desde a plataforma de Xeración D e aparte aquí facemos actividades, facemos xogos relacionados un pouco pois eso, cas tecnoloxías. Ademais de familiarizarse con novas ferramentas digitais e poñer a proba as súas competencias a través dunha experiencia inmersiva, os usuarios poden participar en actividades máis lúdicas, como este escape room. Vos poñen unha simulación na que estades nunha nave e uns alienígenas vos la hackean. Entonces hai que responder unhas preguntas que teñen relación co mundo digital e despois, mediante unhas pistas, atopar uns códigos que están escondidos por aquí, por o autobús. A experiencia da Xeración D non remata aquí, posto que o proxecto ofrece aos visitantes a posibilidade de matricularse en talleres online para afondar no coñecemento dos buscadores de internet, redes sociais, ciberseguridade ou xestións online, entre outros, co fin de aprender a manexarse día a día nunha sociedade cada vez máis digitalizada. Máis dun millón de euros, esa é a contía do premio que deixou a Bonoloto en Porto do Son. O único acertante da combinación gañadora selou o seu boleto na administración de lotaría número 1, situada na Rúa da Igrexa. O sorteo da Bonoloto deste luns fixo millonario a un sonense. Un boleto selado na administración número 1 da Rúa da Igrexa resultou premiado con 1.032.000 euros. Trátase do único acertante da combinación gañadora, conformada polos números 4, 10, 12, 14, 33 e 45. É un premio esperado. Eu sempre digo que a Bonoloto é o euromillón dos menos afortunados, porque é baratiño, costa medio euro a aposta. Xogas dúas apostas, tens moitas oportunidades, e como son 7 días á semana, pois, oye, 300.000 euriños ou así, que non veñen mal, se me viñeran a mí, hasta me podía jubilar, xa. Pero un millón é un premio, xa estou contentísimo. Non é a primeira vez que esta administración reparte sorte entre os seus veciños. O seu propietario lembra a longa lista de premios entre os que destacan un segundo e un terceiro do sorteo de Nadal. Un segundo e terceiro de Navidad, sí. Despois, bueno, premios de Primitiva, de Bonoloto, de 6 acertos, de 5 máis o complementario, case algún en pesetas aínda. Polo momento descoñécese a identidade do afortunado, aínda que podería tratarse dun cliente habitual, posto que a afluencia de turistas non se rexistra ata ben entrado o mes de xullo. Nestes días hai algúns, pero non demasiados. A maioría da xente que pasa por aquí é xente de aquí do pueblo. Dentro do pueblo, bueno, das aldeas do redor do concello. Sexa quen sexa, de seguro que nestes intres está a celebrar a súa sorte, ou igual que o propietario da administración, xa que estes premios soen ter un efecto chamada, contribuindo a dinamizar as vendas. Máis cousas, consumir aceite de oliva virxe extra para mellorar a saúde. Con esta premisa, o Obradoiro de Hostalería do Salnés realizou unha cata de aceites en Sanxenxo, acompañada por diferentes elaboracións creadas polos propios alumnos. Os asistentes puideron probar na cata diferentes aceites de Galicia, Zaragoza e Cáceres. O Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés continúa formando os seus alumnos en todos os campos posibles para que se convertan en expertos do sector. Este martes, o Obradoiro realizou unha xornada dedicada ao aceite de oliva virxe extra. Primeiro cunha cata e logo cunha degustación de diferentes elaboracións creadas con este produto. Primeiro nos dan unha charla, nos viñeron os cosecheros de distintas zonas de España, nos van a dar unha charla explicativa de todo o seu procedimento de cosecha, recollida, de como traballan as almazaras, non? E despois xa vamos nós, salimos con platos de cociña, lle facemos en sala tamén, facemos o servicio, lógicamente, é unha elaboración que fixemos dunha sangría de cava para degustar, e tamén fixemos unha jalea de café irlandés.
Para o alumnado é unha oportunidade para aumentar os seus coñecementos e gañar experiencia. Toda a práctica e todo o conocimiento é enriquecedor, co cual todo o que lle podemos dar aquí penso que se o queren aproveitar é un beneficio para eles. E non é fácil tampouco na vida salir ao mundo por aí e ter encontrar de todos os días unha charla de catas, non é unha cousa tampouco moi habitual nesta región, entonces todo isto lle enriquece moito. Eles están entusiasmados. Os asistentes puideron coñecer os beneficios do aceite de oliva virxe extra. Moitos estudios pois para a saúde a nivel cognitivo, a nivel do cerebro, a nivel do corazón, a nivel arterial, o sea, para moitas cousas. O que é o aceite de oliva virxen extra recomendan os médicos, está, de feito xa está na dieta mediterránea. Na pirámide, ahora mesmo xa está na base como moi importante o aceite de oliva virxen extra. Para as empresas que participaron nas catas, estas xornadas permítenlle poñer en valor e promocionar os seus produtos. Se adapta muy bien a esta comida gallega y a estos maridajes que hoy nos van a hacer aquí. Por lo tanto, es una forma de descubrir el virgen extra en una cocina que tiene muchísima calidad como en la cocina gallega. España é o país que máis aceite de oliva virxe extra produce, o que para as empresas é unha sinal da gran calidade do produto do noso país. O alumnado do Obradoiro puido coñecer as súas características e xa están preparados para empregalo nas súas cociñas cando dean o salto ao mundo laboral. E Barro viviu por todo alto a 44ª edición da súa Festa do Viño. O Pazo da Crega foi o escenario principal dun evento que atraeu a tal localidade a dúcias de amantes dos viños das Rías Baixas. O albariño Pionero Macherato fíxose co primeiro premio do certame desde 2023. Ademais, o cartel completouse con propostas gastronómicas, moita música e varios eventos deportivos. Música, gastronomía, moita troula, actividades paralelas e, como non, viño. Estes foron os ingredientes da 44ª edición da Festa do Viño de Barro. O evento reuniu no Pazo da Crega a centos de persoas. Esta festa naceu fai 44 anos para vender os excedentes de viño de unha produción moi abundante e ao longo de todas estas décadas foi evolucionando igual que evolucionou a nivel social e a nivel económico o mundo do viño, non? Entón, pois é unha maravilla ver que a xente sigue participando deste evento e sigue disfrutando dele. Nesta edición o pregón correu a cargo da agrupación de baile tradicional Amor Rival, que neste ano celebra os seus primeiros 40 anos de vida. A Festa do Viño sempre foi unha data moi importante para o noso grupo, pois marcaba o inicio da tempada. E nela non só estreamos pezas de roupa, senón tamén novos bailes e, como non, novos integrantes. O evento conta co apoio da Denominación de Orixe Rías Baixas. Aquí no Concello de Barro hai varias bodegas xa que están dentro da Denominación de Orixe e ademais hai moitas hectáreas plantadas de albariño, o cual pertenecen á Denominación de Orixe, que é un apoio tamén para nós. Como é habitual, un dos pratos fortes da festa é a cata de viños. No certame deste ano, o primeiro premio foi pro albariño Pionero Macherato da adega Viña Almirante. Bueno, máis que nada é a satisfacción, non? O sea, non podes contar vivir a conta de premios, pero bueno, é o primeiro concurso que nos presentamos no ano e xa apunta ben, non? Agora vamos ver que pasa tamén Cambados, Catas de Galicia, de Cánter, e bueno, é moi boa sinal, non? O sea, que che den xa un primeiro premio, pero bueno, é a satisfacción de que tes un produto moi ben feito e que hai un traballo detrás de viticultores, de socios, moi ben feito, non? Nesta categoría o podio completouse con Santiago Roma Selección no segundo posto e Sin Palabras de Adegas Castrobrei no terceiro. Tamén se repartiron os diferentes galardóns, os viños de autor, Tinto País, Caíño e elaboracións especiais. E o Concello da Pobra volverá a organizar a Semana do Mar para ensalzar a ampla cultura mariñeira da vila. Desenvolverase entre o 7 e o 9 de xullo cun gran mercado de artesanía integrado por medio cento de postos que se instalarán polas distintas rúas do centro. En paralelo, desenvolveránse actividades lúdicas e de animación de rúa e programarase unha ampla oferta divulgativa con charlas e exposicións sobre o pasado mariñeiro da Pobra e o seu extenso patrimonio marítimo. Nos vindeiros días, o Concello dará a coñecer o programa de todas as actividades que integrarán esta iniciativa impulsada pola Concellería de Turismo. Seguimos, máis de 80 skaters participarán o domingo 25 deste mes no Racallo Skate Open de Sanxenxo. A cita acollerá diferentes categorías deste deporte, dende sub-12 ata skaters de nivel alto. A xornada estará amenizada tamén coa actuación de diferentes grupos musicais.
O skatepark de Portonovo acollerá o vindeiro domingo 25 a segunda edición do Racallo Skate Open, un campeonato que reúne na vila de Sanxenxo tanto promesas como skaters consagrados deste deporte. A organización conta xa con máis de 80 deportistas inscritos. Este domingo 25 de junio se celebra en Skatepark de Portonovo un evento de skate donde hay más de 80 inscritos y bueno, viene gente de Vigo, de Asturias, o sea que ya es un evento que ya es el segundo año. El primer año pues fue bastante bien, vino bastante gente de todos lados y este año pues la idea es hacerlo más grande. A participación dos máis pequenos é unha das novidades deste ano. Pues el evento comienza a las 10:30 con los pequeños, con los sub-12. Después los scooters irían a las 12 hasta las 2:30 y pues ya toda la tarde está dedicada para los Skate Open, que es skaters que vienen de fuera, que son gente con nivel alto y de todas las edades. Dende o Concello poñen en valor a celebración destes campeonatos que permiten fomentar o deporte entre os máis pequenos e poñer en valor o skatepark de Portonovo. Encantados de que se haga esta actividad otro año más, por segundo año consecutivo, aquí en Sanxenxo, en las instalaciones que tenemos, que creo que son una de las instalaciones mejores de Galicia, y lo demuestra año a año que hay muchísimas peticiones para hacer eventos como este. De feito, a construción deste skatepark e o fomento do skate permite que cada vez máis mozos queiran dedicarse a esta modalidade deportiva. Na vila xa existe un club chamado Viejo Lobo School, que conta xa con deportistas internacionais como Leonardo Vinicius. Es un niño de 11 años, estuvo en los X Games, compitió con la selección española en Argentina, acaba de venir de ganar en Estrasburgo y ahora lo tenemos en Utah, compitiendo con Tony Hawk, que pues, es la referencia, ¿no? Es el Lionel Messi del skate y está compitiendo allá. Esperemos que nos traiga un buen resultado para Sanxenxo. A lista de inscripción está preto de completarse, pero aínda está aberta ata o vindeiro xoves 22. O evento conta con outra novidade deste ano. Haberá actuacións musicais nas que actuarán BRKO, Luxele, Astray e Aldara. Tamén falamos de remo. A localidade boirense de Cabo de Cruz acollerá este ano a tradicional bandeira de traíñas da Deputación da Coruña. A cita terá lugar o 15 de agosto, en ela van participar 16 clubs da provincia. Cabo de Cruz acollerá o vindeiro 15 de agosto a tradicional bandeira de traíñas da Deputación da Coruña. A proba na que tomarán parte un total de 16 clubs da provincia, 10 masculinos e 6 femininos, está organizada pola institución provincial, en colaboración coa Federación Galega de Remo. Entre os clubs convidados atópanse varios da zona, como é o caso de Muros, Puebla, Rianxo, Náutico de Ribeira e o club anfitrión, Cabo de Cruz. Na competición repartiránse uns 24.000 euros en premios. Imos ir á publicidade, pero antes o trío meisino As Lembranzas lanza novo sinxelo, Volvoreta, é o nome da súa última canción na que fusionan a música electrónica con ritmos tribales dos tambores de guerra. Volvoreta pretende visibilizar a presión da sociedade sobre aquela persoa que sexa diferente na súa maneira de ser ou existir. Tamén pretende resaltar o valor e a forza das mulleres na superación de todas as trabas ás que se enfrontan a diario. Co videoclip de Volvoreta, coas lembranzas, imos a publicidade de contado, estamos de volta coa entrevista do día. Ti crees de pequena, ti perigo non tocar, teu fogar, teu carterei, mas xa non hai volta atrás. Pois nada, aquí continuamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. Nella de Arousa teñen por primeira vez na súa historia un goberno bipartito. Está liderado polo novo alcalde, Luis Arosa. Moi boa noite. Moi boa noite, Dani. Como digo, primeira vez na historia de Arousa que o Concello está gobernado por un bipartito. Como afronta vostede como alcalde esta experiencia? É unha experiencia nova, sobre todo para o Partido Socialista, que vamos a liderar con moita ilusión, con moito entusiasmo e con moitas ganas de traballar para seguir transformando a Illa de Arousa. Vostede ten xa experiencia de goberno como concelleiro nestes últimos 8 anos, pero nun executivo dunha única corea, ademais con maioría absoluta. Non sei se ese cambio de pasar desa situación á actual vai custar un pouquiño, polo menos agora neste arranque, porque cambian as cousas, non? A ver, somos
antes tiñamos maioría absoluta, seguíamos estando, non é o mismo, lógicamente, estar con outro partido, pero a idea é seguir sendo un mismo equipo, e seguir falando entre nós, como facíamos, igual como cando tiñamos maioría absoluta, o que pasa agora, lógicamente, son outros 3 concelleiros que non son do Partido Socialista, que son do Bloque, pero seguir igual na mesma dinámica, falar entre os 6 e levar a cabo distintos proxectos que vamos a levar a cabo, pero lógicamente cambia un pouquiño, pero sin máis, a nosa idea é eso, seguir a mesma dinámica de participación tanto da xente como, lógicamente, dos novos concelleiros. Cambia a situación, cambia o ciclo político na Illa da Arousa, podemos decir agora, co Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego condenados a entenderse para que este goberno poida gobernar durante os vindeiros 4 anos, esa necesidade que fixo que houvese ese entendemento agora para a investidura, para a creación deste goberno bipartito, para continuar, para que ese entendemento se prolongue durante eses vindeiros 4 anos. Cal cree vostede que é a receita para que haxa esa boa sintonía entre as dúas patas do goberno? A receita é moi fácil, diálogo, diálogo e diálogo. Ao final, xa che digo, somos dous partidos totalmente diferentes, pero que vamos a formar un equipo solo. Así que o único do que se trata é de diálogo, diálogo e moito diálogo. O que nos podemos é, lógicamente, as nosas diferencias, que espero que nas haxa, pasen aos veciños, porque ao final son os perjudicados eles, que xa che digo, a sintonía que temos uns partidos e máis o outro é de total colaboración entre uns e outros, que é do que se trata. Ao final, que se non estamos a ben, por chamar de alguma maneira, o perjudicar sempre vai a ser o veciño, e eso non, sí que non, nin eu vou a consentir como alcalde, nin xo temos máis que falado e máis que dito, que ao final eso, temos e vamos a ser un equipo único. Uns días antes da investidura, o pasado xoves, había unha comparecencia conxunta entre os 3 concelleiros do Partido Socialista, os 3 concelleiros do Bloque. Anunciaban vostedes ese pacto entre iguais. Na práctica, polo que comenta, a cuestión prioritaria vai ser o diálogo, a conversa fluida, entendo, entre as dúas partes do goberno. Entendo que, polo tanto, esas conversas tenen que ser fluidas e unha constante comunicación entre o Bloque e o Partido Socialista, e polo que víamos nesa comparecencia, parece que hai cando menos boa sintonía entre os dous líderes das dúas formacións. Xa lle digo, volvo a repetir o que estuvemos insistindo, e foi unha das cousas que, ademais, foi tanto unísono do Bloque máis do Partido Socialista, que isto tiña que ser, se estábamos xuntos, tiñamos que estar xuntos, unha ata o final, e outra non perjudicando, lógicamente, aos veciños da Illa da Arousa. A sintonía é moi boa, ao final estuvemos cos programas electorales fusionándos, os dous programas electorales, moitas das propostas deles tiñámolas nós, ao final son 20 puntos que estalen que patamos no acordo, que é son eses 20 puntos que máis ou menos tiñamos os dous partidos, e xa lle digo, a partir de do luns estamos a traballar arreo. Vostede asumiu a alcaldía, o seu primeiro tenente de alcalde vai ser o líder do Bloque, Manuel Suárez. Que papel vai xogar o líder do Bloque dentro do goberno? Porque claro, por exemplo, tendo en conta o que se reclamaba antes de chegar a ese acordo, unha alcaldía rotatoria, supoño que terá un papel, non direi protagonista, á mesma altura casi que o alcalde, pero aí andará a cousa. Xa sei por onde vas, Dani, vas por un tema de bicefalia, non vai haber unha bicefalia. O que che digo, que o mesmo que houve cando estaba Carlos de alcalde e tiñamos nós maioría absoluta, éramos nós 6. Somos un equipo, vamos a traballar en equipo, ese é do que se trata, porque se vamos un por un lado, outro por outro, ao final os perjudicados son os veciños, e do que se trata é de que os veciños non salgan perjudicados. A pregunta efectivamente viña por ese sentido, atendendo as peticións do Bloque antes de chegar a ese acordo onde reclamaba unha alcaldía rotatoria entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, tendo en conta ademais que prácticamente o resultado das eleccións é casi idéntico entre as dúas formacións, apenas menos de 40 votos de diferencia de vantaxe ten o Partido Socialista. Non sei a vostedes cando lle plantexaron esta proposta desa alcaldía rotatoria, tendo en conta ese case empate técnico entre as dúas formacións, se o chegaron a contemplar en algún momento ou xa se iso de entrada xa quedou descartado, nada máis poñelo en riba da mesa?
O BNG, lógicamente, estaba legítimo a pedir a alcaldía rotatoria por 2 anos, máis que nada porque, como di vostede, son 39 votos o que lle levamos nós ao BNG, bueno, o Partido Socialista ao BNG, pero despois eles tamén entenderon que somos, ao final, somos a forza máis votada da esquerda, sumamos entre os dous 1.800 e moitos votos, 1.888, creo, ao final eles dixeron que lógicamente a alcaldía tiña que ser do Partido Socialista, lógicamente ele co seu protagonismo e coas súas son 3 concejales deles, son 3 concejales nosos que ao final teñen que ter as súas áreas e as súas como se di, as súas competencias en cada unha. As concejalías están repartidas equitativamente. Por exemplo, nós antes tiñamos obras e servicios desvinculados, unha por un lado, outra por outro, mantuvámoslo igual. Mantuvamos igual obras e servicios. Servicios leva o Bloque Nacionalista Galego e obras levará o Partido Socialista. Entre outras concejalías, cultura, levan eles, nós levamos emprego. Ao final, somos, o que che digo, somos un equipo e vamos a seguir traballando para tirar adiante, para remontar isto, bueno, polo menos o Partido Socialista para remontar estes resultados. Precisamente nesa comparecencia da imaxe que estamos a ver aí na pantalla, do momento no que se anunciaba ese acordo para a súa investidura como alcalde, tamén para ese acordo bipartito, xa se detallaban polo miúdo o reparto desas áreas, como dicía vostede, o Partido Socialista queda, por exemplo, con obras, urbanismo, turismo e deporte, o BNG con servizos, economía, facenda, cultura ou mar. No caso do reparto de competencias, no reparto de áreas, como foron esas negociacións? Esa boa sintonía que me dicía vostede antes, tamén foi doado chegar a acordo neste reparto de... O reparto de concejalías foi moi fácil, xa lle digo. Intentamos ser unha cousa equilibrada, porque eso, somos 3 e 3, foi moi fácil, foi, xa lle digo, eso en día e medio, pois, lle chamar de un xeito, estuvo solucionado. Non é o escollo, non foi ese, nin outro tipo de escollos. En principio, xa lle digo, o problema foi a alcaldía ao principio, pero, bueno, ao final cedemos un e cedemos outros e saleu este acordo, este pacto que eu creo que estamos contentos as dúas partes. Sí que é certo que levan carteiras de peso tamén o bloque, como por exemplo economía, facenda ou mar, que tamén é moi importante na illa de Arousa. Non sei se outorgar ou acordar esas áreas ao bloque tamén foi un xeito de compensar esa petición da alcaldía rotatoria, un pouco unha cousa que compensaba a outra. Por eso lle digo que somos volvo a repetir o que levamos repetindo esta temporada. Somos un equipo, ao final quixamos ser equitativos, lógicamente nos tiñamos a alcaldía, eles levan outras concejalías e ao final xa lle digo, pero vai a ser, se por exemplo a Concejalía de Cultura ten algo con emprego, ten algo ca Concejalía de Emprego, ao final todos temos, é un concello moi pequeno, temos que traballar ao unísono entre todos, porque ao final necesitámonos uns e máis outros. Por eso lle digo que ao final que somos un equipo por eso, porque somos os que somos 5.000 habitantes aínda non, e ao final todas as concejalías se van tocar en un momento ou en outro, deportes con obras, ou mar con obras, ou sempre, ao final, sempre temos que traballar ao unísono, non nos queda outro remedio, neso é no que estamos a traballar, moi contentos ademais polo momento, estamos, xa lle digo, moi satisfechos co pacto. Agora queda pendente definir as liberacións e os salarios, abrense, entendo que de novo esas negociacións, non sei se xa dentro do Partido Socialista teñen algunha idea de por onde poden ir eses repartos. Nada, polo momento eso non foi un dos escollos, ni nada polo entendo que ainda non se tratou co BNG. Non se tratou polo momento, temos un mes aínda para decidir que liberacións hai, se hai, se non hai. Eso é unha cuestión que estamos aínda non está encima da mesa, porque xa non foi desde o principio unha das cousas que máis nos preocupou. Máis que nada era a fusión de programas e como repartir as concejalías. Bueno, como dicía antes, leva vostede 8 anos xa de concelleiro co exalcalde Carlos Iglesias. Non sei, cando haxa dúbidas, conta vostede con recorrer a él para polo menos que lle dea consello? Non lle queda outro remedio, queira ou non queira, non lle vai quedar outro remedio. Así como os anteriores alcaldes, lógicamente tirarei deles donde poida nalgúnas dúdas nas que teña, pero bueno,
xa lle digo, son 8 anos no Concello, máis ou menos controlo moitas das cousas, outras a mellor son pinceladas porque xa non dependían da miña concejalía, eu xa máis ou menos tiña bastante carga de traballo e deixei iso á persona ao concejal que lle de turno. Pero, bueno, ahora mismo, lógicamente, ao ser alcalde, eso vai a cambiar, no que sí quero é que, lógicamente, non sepa, teño que saber todo de todo. Non me queda outro remedio, que foi unha das cousas que tamén xa foi das que falamos, de ter reunións tanto o bloque como o grupo de goberno logo, ter reunións asiduamente para saber que estamos facendo uns, que estamos facendo outros, porque ao final, como dixo, cando entras pola porta do Concello, sabes cando entras pero non sabes cando sales, e non sabes moitas veces, hai moitas cousas que non contas porque xa as das por feitas, ou de eso se trata. Por eso xe dicía o do diálogo do principio, de eso, reunirnos entre os 6 e falar das propostas que, bueno, do que estamos traballando, en este caso eu, lógicamente, como alcalde, saber o que están facendo os outros 5 concejales que están ao meu cargo. Bueno, supoño que dende o 28M, dende o día das eleccións tamén, dentro do Partido Socialista na illa terían tempo para analizarse, cadar tamén co exalcalde, un poquinho eses resultados que deixan as urnas na illa de Arousa. Unha perda importante de apoio, perdeu o Partido Socialista uns 700 votos respecto ás eleccións do 2019. A que atribúen dentro do Partido Socialista, se que xa analizaron estes resultados, este retroceso? Comentolle, estes días vamos a ter unha asamblea do partido, bueno, co tema do pacto e todo isto, vamos bastante ocupados, bueno, negociando co Bloque Nacionalista Galego. É verdad que o Partido Socialista levamos, a verdade, vese, non hai moito que discutir, son, como dixo vostede, 700 votos que o Partido Socialista perdeu, 3 concelleiros, non esperábamos, a verdade, son sincero, non esperábamos, é verdad que eu, como alcalde ahora mismo, e como candidato do Partido Socialista, collo o guante que nos acaba, o toque de atención que nos acaba de dar a xente, os veciños da illa de Arousa, para intentar revertir este resultado que, bueno, moitos deles foronse para o Bloque, moitos votos foronse para o Bloque Nacionalista Galego, e unha das cousas que pretendo é revertir isto para que dentro de 4 anos será a forza outra vez máis votada. Non sei a que atribúen esta situación, se a xestión dos últimos 4, quizás 8 anos, ou o cambio de candidato. Fai no 2011 pasou algo parecido, neste caso foron 5-5-1, pero, bueno, casi o Partido Popular estuvo a unha dúcia de votos máis ou menos de ter a maioría absoluta. Vámoslo a analizar estes días na Asamblea, pode ser ao mellor que levamos 25 anos o mesmo partido, tamén é o mesmo partido, pero xa levamos con 3 alcaldes, neste caso xa sería o terceiro alcalde diferente, somos 3 personas totalmente diferentes, de 3 maneiras de traballar totalmente diferente. Pode ser que veña desgaste por aí, non lle digo que non, pero, bueno, é unha das cousas que vamos a analizar na asamblea que teremos nos próximos días. Iso a nivel partido, a nivel persoal, preguntolle como Luis Arosa, non sei a súa reflexión, se cadra dende que coñecemos os resultados das eleccións dende ese 28M, vostede reflexionou tamén quizáis sobre a súa continuidade, non sobre decir, pois eu quizáis non resto, non sumo, votome a un lado e que se renove o partido con outras persoas. Preguntolle, non sei se fixo esa reflexión. Fixen esa reflexión e foi unha das cousas que eu puxen desde o primeiro momento na mesa. No partido, lógicamente, dixeronme que non. Ahora, visto estes días de que estuven falando xa cos veciños, que xa os veciños che falan e xa, bueno, me falaban igual antes, pero me refiero, xa comentan o minuto resultado como no fútbol, a xente dime, polo que me din os veciños, que non tamén nada personal, que non é nada conmigo, por chamar ca miña figura logo como candidato, senón que a mellor foron cousas externas que non teñen nada que ver comigo neste caso. O Partido Popular, como decía vostede, converteuse na primeira forza na illa de Arousa, 5 concelleiros con Matías Cañón como candidato. Vou preguntar precisamente polo candidato do Partido Popular, por Matías Cañón, logo de coñecerse esa condena por violencia machista. Cree que debería deixar a política, que debería non ter esa representación de estar sentado no pleno do Concello Matías Cañón? Comentolle, é unha cousa que ten que valorar o Partido Popular. O Partido Popular dixolle que tiña que irse para o grupo mixto, non adscritos ou como lle queiramos chamar.
a miña opinión personal, eu xa non sería candidato. Se eu sei deso, sei que teño ese problema, eu non sería candidato. Pero eso é cada un, esa é a miña opinión, e se me pasara neste caso a min. Pero xa lle digo, cada un, a mí non me gusta gobernar na casa dos demais, como se suele decir, esa valoración ten que facer o Partido Popular. Bueno, pois se parece falamos tamén das cousas que temos pendentes para os vindeiros 4 anos, dos retos que hai na illa de Arousa como alcalde, as prioridades para o vindeiro mandato, cales sería? Pois mira, coméntolle, estos anos a prioridade, sobre todo máis absoluta, é o que máis presa, que xa levamos moitos anos con isto, é o tema do pabellón de deportes. Xa chegamos a un acordo con un dos propietarios, que son 650 metros cuadrados, fan falta lógicamente bastantes máis metros para facer un pabellón de deportes á altura da Arousa. Esa é unha das prioridades que vamos a seguir agora mesmo, xa vamos a empezar estes días, unha vez de que nos asentemos e xa esteamos todos listos, como dixo eu, sentarnos e empezar a falar xa cos propietarios e empezar a conseguir o resto dos terrenos para poder empezar o pabellón de deportes. Outra das cousas de outras infraestructuras que carece o Concello que sí que creemos necesario é un centro de día. Ahora mesmo contamos cun centro de día privado que probablemente unha das cousas ademais das que falamos, xa vos adianto que queríamos falar con eles por a ver como podemos facer tipo convenio mentras non conseguimos nós un centro público. Neste caso temos dous terrenos, un xunto ao instituto ou outro detrás da Casa do Mar, que hai que ver cal dos dous é o máis favorable para este tipo de infraestructuras, petar na porta da Consellería de Benestar e intentar que eles poñan o seu graniño de area, que son os competentes na materia, e levar a cabo un centro de día. Outra das cousas que temos pensado, que temos proyectadas a facer, e ademais esta xa ten que ser inmediata, nestes meses ten que estar rematada, é un plan integral de tráfico. Hai moitos problemas de tráfico ahora mesmo que temos na calle Torre, na calle Lagartiño, que eso temos que consensuar con todos os veciños. O Concello ten previsto facer o plan integral con todos os veciños, presentarlo, e os veciños, lógicamente, non é o mismo que 3 ou 4 persoas vexan eso que os veciños que ao final o que lle vai afectar. O que levamos xa en campaña, o que levou o Partido Socialista e eu, sobre todo, que é o que me gusta, é falar ca xente, comunicarlle e dicirlle vamos a facer isto, vedelo ben, non vedes ben, antes de non ir a salto de mata e veña tirar pa diante, non. A min eso non é unhas cousas que non me gustan. Chamémoslle moi cuadriculado e gusta meter as cousas moi a rajatabla. Lógicamente o camiño nunca é dereito, sempre hai algunha curva polo medio, pero bueno, neste caso unha das cousas prioritarias é sempre falar cos veciños. Ao final son eles os que van a disfrutar ou non, ao final vai ser un perjuicio para eles, e neso lógicamente é onde teñen eles que comentarnos e dicirnos e opinar, que para eso están. Supoño que ese plan integral de tráfico un proxecto a medio e longo prazo, non? Que require da súa elaboración, pero estamos xa case ás portas do verán, que é un momento crítico precisamente para o tráfico, para a mobilidade no Concello da Illa. Vais estudar algunha medida en concreta xa para esta campaña de verán para resolver esas molestias que xera o tráfico, que xera a cantidade de persoas que visitan a illa no verán na veciñanza? Coméntolle, a ver, na área secada sempre facemos de sentido único, por eso, para que poidan estacionar máis vehículos nos dous márgenes. Despois as playas, algunhas playas xa temos cerradas ao tráfico, xa hai tempo por culpa da masificación de vehículos que temos, e pois temos o problema do puente. O problema da Illa de Arousa é que é unha entrada e unha salida, é a mesma. Non é como a Vilanova ou calquera outro concello que non sea insular. Non é como ningún outro concello de Galicia. Xusto. Ao final, todos temos algún camiño por onde tirar, non? A Arousa é a única entrada, é a única salida e o puente. Despois, é moi complicado tela, sabes? Ao final salen todos ás 7 da tarde ou ás 8 e son a mellor 5, 6, 7 ou 8.000 coches que queren salir todos ao mesmo momento, e iso é imposible. A policía local ponse moitas veces nas dúas rotondas, tanto na pequeniña, nada máis entrar no puente, como na grande,
a regular o tráfico para que sea un pouco máis fluido, pero moitas veces é insufrible porque despois temos o semáforo da Pantrigueira que, bueno, ahora mismo creo que xa está, creo que funciona por sensor, o ano pasado non funcionaba por sensor, isto desconozco, eu sei por oídas, creo que ahora mismo funciona con sensor de, bueno, cando chegan os coches ali os laterales da Pantrigueira ou de San Miguel, bueno, queda en vermello para os da carretera principal logo. Creo que sí que está así ahora mismo, máis ou menos polo que eu vexo, pero bueno, outros brands estuvo como lle dou a gana, porque había brands en que se puñía en rojo a que non daba tempo nin a quitar dos coches do semáforo. Eso ahora creo que está máis ou menos resolto. Senón, lógicamente, falaremos ca Xunta, que son os competentes nesa estrada, e que regulen o semáforo de outro xeito, porque senón é inviable, porque nos fai unha botella ali nese semáforo. Nos últimos anos o Concello da Illa tamén estivo liderando diferentes proxectos medioambientais, dada a súa singularidade e a importancia que ten para a illa, por exemplo, loitar contra o cambio climático e contra as súas consecuencias. Neste mandato, nese sentido, retos e obxectivos que plantexa o novo Executivo? Pois mira, xa implantamos algúns paneles solares que fixemos no auditorio, que ahora mesmo casi levamos un ano con eles instalados, hai meses de facturas de antes cando eran sobre 400 euros, que tiñamos meses así como este mes no que estamos. Ahora mesmo están en 50, 60, son unha das cousas que vamos a seguir implantando. Os paneles solares vanse implantar tamén no colegio, mas no campo de fútbol da Bouza, con baterías, é dicir, que vai a absorber a luz solar logo, a enerxía do sol de día e de noite, que cando encenden os focos dese campo de fútbol é cando vamos a tirar das baterías. Vamos a facer un aproveitamento da enerxía, pero moi eficiente. E, lógicamente, vamos a seguir cas comunidades enerxéticas, que, bueno, xa temos unhas reunións estes días que xa me estuveron informando doutra das comunidades enerxéticas no que o Concello participa. Seguiremos implantando todo este tipo de tecnoloxías modernas que temos a nosa disposición. Pois deixámolo aquí. Luis Arosa, novo alcalde da illa de Arousa, graciñas por estar esta noite en Canal Rías Baixas. Sí, moitas gracias, Dani. E mañá, no tempo da entrevista, vai estar aquí no plato de Canal Rías Baixas Telmo Martín, que repite como alcalde de Sanxenxo, e o xoves Maite Tocino, que se estrea na alcaldía de Pontecesures, do BNG, tamén neste caso en bipartito co Partido Socialista. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e nas nosas redes sociais. Graciñas.